Benvidos a Corte do Director. Hoxe imos a falar de 30 días de oscuridade a película e 30 días de oscuridade o cómic. A liña argumental é máis ou menos a mesma. Un grupo de vampiros decide ir a Alaska porque o clima lles permite 30 días sen luz solar e crean unha gran masacre nun pobo. En canto a imaxe, o cómic mistura blanco con gris, con negro e mete algún ton de vermello ou de verde para xogar tanto coa masacre como coa esperanza dos personaxes. A película, pola súa banda, utiliza a neve, a escuridade e o vermello da sangre para facer énfase nesa masacre. No filme os vampiros falan vampiro, cal lle dá un toque de cultura de fondo a esas criaturas. Ademais, crea esa liña argumental de que hai un oleoducto pasando polo pobo que lle servirá para encubrir o asesinato de persoas porque houbo un gran accidente. O momento de roubarlle sangre a un vampiro para converterse en vampiro e enfrentarse aos vampiros toma moi ben a esencia do cómic, aínda que na película queda un pouco mal esa transformación entre espasmos, tal que así. Unha escena que está moi ben no cómic é a morte do mozo da protagonista, o sea, do protagonista que se inyecta sangue de vampiro para defenderse, que morre coa primeira saída do sol e se desfai, que está moi ben dibuixado e é moi ben representado en canto a simbolismos. Pero, pola contra, na versión fílmica, temos un CGI moi malo que choca co resto da película, que ten efectos tradicionais e moita sangre de bote. En definitiva, o cómic xoga moi ben coa imaxe debuxada, tanto coas cores como coas escalas de negro e gris, e a película intenta estar máis ou menos na altura, pero o medio non é tan adecuado para transportarnos estes sentimentos coas imaxes. Fe que así é, fe que así é. Benvidos á Corte do Director. Estou nunha corte nun croma que está dentro dunha corte. Que, Christopher Nolan? Esperabas ter algo así? Unha corte dentro dunha corte. É unha cousa máis. Dadelle like, suscribide e esas cousas que se dicen ao final dos vídeos de YouTube.